Estimadísimos, hoxe vamos a falar da importancia das ferias para manter o peso. Non tanto de que vamos a comer nas ferias para manter o peso. As ferias sempre ten que ser consideradas un intervalo na nosa vida e son fundamentais para nos gañar forzas, energía e até tomar decisións. É un tempo ideal para nós decidir lo que queremos facer con a nosa vida e a nosa saúde é moito importante e claro que aquello que nós comemos é moito importante con a nosa saúde. Por eso, descanse, non se preocupe moito se gañou 1 kilo ou non gañou 1 kilo, tente non facer disparates todos os días, claro está, mas sobre todo tome a decisión de que estas ferias le van a servir para gañar energía, para depois poder portarse mellor, introducir exercicio físico na súa vida e facer unha alimentación máis saudable. Teña un fantástico fin de semana e caso estar de ferias, disfrútelas, é moito importante.